esta alegría de Spinoza, hai que romper a idea de que é estar ben. É dicir, a alegría, tal como a describe Spinoza, non é estar contenta. É máis un estado de ánimo. E si que pareceme importante matizar que, por exemplo, cando non estás ben, eu mesma que falo de que tiven problemas de saúde mental, a alegría sería esa potencia de vivir, potencia para actuar. É non deixar de facer cousas nin abandonar a vida porque ti non estás ben. Por iso conecta moito coa idea do espírito da esperanza do Byung-Chul Han. Ti non a esperanza como sentarte a esperar que pasen as cousas, senón a esperanza como algo que está dentro de ti, que ti sabes que en algún momento as cousas van ir mellor, hai unha aceptación da complexidade da vida e da complexidade humana. Logo, tes alegría, e ao mellor non estás contenta, e non todo che vai ben. E ainda tomei unhas notas, porque así quédame un pouco para min, non? Seguindo desde esta idea de Spinoza. Cando ti tes esa alegría activa e che pasan cousas que non vai ben, ti sigues facendo a tua vida, non? Se ti as ir á feira a Padrón, ti vas á feira a Padrón. E vas con alegría, aunque non estás contenta, porque non todo che vai ben, se cadra é como a todo me vai mal. Pero eu estou viva e teño que facer. E respecto dos vínculos, que isto sí que eu entendín, quen está pola alegría pasiva, sen ter esa persoa, non? Esa capacidade, cando todo vai ben, pode estar, porque a súa alegría, que ti ao mellor vela, non é súa, é a túa. Está alegre porque agora fixo contigo, porque agora falou contigo. Pero non está na persoa daquela. Cando as cousas non van ben, esa persoa efectivamente non aporta nada. Non pode seguir aí. Eu, para contalo desde a experiencia propia, se a min me faltou a saúde mental, pero eu son unha persoa con esa potencia de vivir, con esa alegría como estado meu interno, que ademais protexo o meu ser, eu cando estaba mal, por exemplo, eu viaxei, pois lembro, fun cara a Ribeira Sacra, fun varias veces por aí ao Vale do Coa, por aí, que me gusta a min moito esas zonas interiores de río, saín camiñar ao monte, eu fun bailar, había unha ruada, pois eu ia ata a ruada, a miña vida seguiu funcionando. Estaba ben, estaba contenta? Non, que iba a estar contenta. Iba a estar ben, se todo me ia mal. Pero eu funcionaba. Eu, desde esa potencia de actuar, eu actuaba, eu facía cousas. Esta é a idea. Non é un ideal, porque a vida non é ideal. O ser humano mesmo é que xa non somos ideais. Somos absolutamente imperfectas. E iso está ben. Como anotei eu? Para que se entenda ben. Non se trata de se és forte ou non sintes, ou este famoso eu simplifico, eu paso de todo. Non é iso. Non és forte, non simplificas, non és valente, senón que ti nunca abandonas a túa vida, nunca deixas de protexer e defender o teu ser, o que ti és. Independentemente de que a veces precisamente estás mal por temas externos, por temas do traballo, por temas de persoas que che fixeron merdallada,
por temas de saúde, temas familiares, a vida mesma, que non sei, que tampouco te explico tanto. Sí. E aquí, se volvemos ao amor, que pasa nas relacións? Estas relacións que non che queren vir á feira, ti xa tes a túa vida, ti xa faz todo isto, e non che queren vir á feira, logo, se te pos en espera, estás deixando de protexer o teu ser. E vas perdendo esa alegría. Esa alegría túa que tes, aínda que as cousas non che vayan ben. E hai unha dinámica nestas relacións, non? Nas que precisamente dependen de que todo vaya ben. Logo, nunca van funcionar, porque na vida nunca todo vai ben. O que pasa aquí, á hora do amor, non? Das relacións, é que parece que dependen de que todo vaya ben. E ao mesmo tempo, hai a persoa que parece que carga en ti que a ela lle vai ben, non? A ter esa alegría, carga-o en ti. Desa forma na que ti, a alegría que sinte, é responsabilidade túa. Ti faz algo, eu póñome contenta, eu teño alegría. Ti faz outra cousa, non, xa me complicaches a vida. É unha dependencia. Realmente é dependencia. Cando algo falla, daquela xa non vai ben. Pero a persoa que non ten potencia vital e potencia para actuar, vai cho cargar a ti. E ti, se non defendes a túa alegría interna e tal, parece que estás sempre facendo cousas para que outra persoa estea ben. Tamén na busca de que esta relación funcione. E non vai así. A idea de que todo ten que ser recíproco e as dúas persoas teñen que aportar é moito máis fonda que queremos ver. As dúas persoas teñen que aportar algo moi esencial, que pasa por priorizarse, pasa porque as dúas persoas están protexendo o seu ser, pero abertas a outra persoa. Bueno, eu creo que se entende. A clave eu teño a clara. Primeiro é que é a alegría, e teño eu en min, e teño esa potencia de actuar. Eu teño unha vida que é miña, que ademais protexoa, porque paga a pena construína eu, e despois, na parte 2, é como se comparte esa alegría. O amor, de toda esta historia romántica, deixámola a un lado, é como se comparte a túa alegría e a túa potencia vital e a túa capacidade de actuar. Para min é bastante simple. Protéxese desa forma na que eu digo, isto son eu. E hai espazo para ti. Se queres vir, vente. E a outra persoa, cando fai o mesmo, isto ten que funcionar, porque aparte non é como, eu non renuncio a nada do meu, como se as persoas tivesen unhas axendas de cousas propias que, Dios mío, non, que isto o serjas, que para facer un plan, non, imagínate, a outra persoa chega á miña vida e tamén ten unha vida chea de cousas. E agora propónme algo e eu, espera, non, espera, eu, non é isto tampouco. Dentro da nosa vida plena hai días que non facemos a grande cousa ou simplemente non facemos nada, e aí a outra persoa tamén che di, eu digo, vou á feira, e a outra persoa di, pois eu á feira non vou, pero eu a mí gústame o cine. E di, ves ao cine? E ti dirás, pois sí, non? El di, se ti queres vir, ti vente, e ti vas. E ti dis, se ti queres vir, ti vente á feira, e el ven. Iso é compartir a alegría, é compartir a vida. Vidas que xa están andando.
Cando miras isto do mundo das citas, está a rede chea de como facer, como non facer, en que app te pos, como conversar, como tal. Parecen vidas que están en pausa, esperando que veña outra persoa e daquela despois comezo a vivir. É como o vínculo para crear vida. Pero isto é ao revés. É a vida para crear vínculo. A vida xa está. Se o vínculo chega, fabuloso. Que non chega, pois estaba aquí vivindo, sabes? Non estaba esperando por ninguén. Enténdese, non? É sinxelo. E complicámolo. Complicámolo moitísimo.